Estou seguro que durante estes días tamén escoitache falar dun grupo de cemboitres leonados que sobrevoaban a Serra do Barbanza, moi próximos a Porto do Son, pero máis abraiante desta historia non é que aparecese un grupo tan grande deles, senón entender por que estaban ali. O boitre leonado pode percorrer centos de quilómetros nun só día aproveitando as correntes de aire quente. Cunha vista extraordinaria, é capaz de localizar alimento mentre sobrevoa enormes extensións de terreo. E ao contrario do que poida parecer, os boitres non buscan alimento voando en grupo. Mentres planean, cada un explora unha zona diferente. Pero cando un deles localiza unha carroña e comeza a baixar cara ao chan, os demais detectan ese movimento dende o aire e tamén se achegan para comprobar que está a suceder. En cuestión de minutos, un grupo que estaba completamente disperso polo ceo acaba reunido no mesmo lugar. E curiosamente hai rexistros nos días previos no Eviera onde se ven os buitres leonados na Serra do Suído e na Serra do Candán, onde xa están máis asentados, pero que nos pode dar unha indicación pola súa proximidade á Serra do Barbanza de onde provían estes buitres que se viron aquí. E así é como un grupo de boitres asentado noutra zona pode aparecer de súpeto nun lugar onde non estamos afeitos a velos. Todo apunta a que algo asemellante foi o que ocorreu estes días na Serra do Barbanza. O que para nós foi unha noticia sorprendente, para eles non foi máis ca un día normal na procura de alimento. E é que moitas veces acontecementos como este seguen abraiándonos e deixando sen explicación a moita xente. Pero cando entendemos un pouquiño o comportamento dos animais e como funciona a natureza, vemos que todo está perfectamente organizado e coordinado. E que a natureza, se o ser humano non lle interfire, funciona como un reloxo. Saúde, natureza e vida salvaxe.